Primeiro é un agradecemento por a disponibilidade para, de xeito inmediato que solicitamos a reunión, podernos recibir e reunirnos co presidente da FENIL e co seu director xeral. Trasladámoslle a situación grave que se está dando en Galicia, donde hai unha proposta de baixada unilateral por parte da industria que duplica o que estas mesmas industrias están facendo noutras comunidades autónomas. Está facendo nun momento en que hai un incremento de costes sustanciales e, polo tanto, incumplindo claramente a lei de cadena alimentaria. Está facendo nun momento en que pon en jaque o futuro de moitas explotacións e, polo tanto, agrandar o diferencial que ten España entre produción e consumo. Somos conscientes de que esta baixada desta magnitud, co incremento de costes, pon en peligro moitas das inversións recientes de xóvenes que se incorporaron, pon en riesgo o abastecemento do mercado nacional, que xa estaba importando máis dun 30% dos produtos lácteos que consumimos, e lle trasladábamos que sin gandeiros e sin leite en España o que sobran son tamén as industrias, porque nada impide que este leite excedentario de outros países poda vir xa envasado. Entendemos tamén, e así o trasladamos, que non ten razón de ser a continuidade da nosa organización traballando na interprofesional láctea para promocionar consumo de leite que ten origen foráneo, que non ten sentido seguir traballando na interprofesional láctea nun plan de futuro cando a industria actúa unilateralmente levándose por diante as máis mínimas reglas de negociación colectiva, donde plantea contratos de adhesión que o gandeiro só ten a opción de firmar ou de tirar o leite, que, polo tanto, damos por rotas de algún xeito as relacións na interprofesión e ca propia industria mentres non cambie esta situación. Seguiremos loitando para que estes contratos que se están firmando a 4 meses con estas baixadas se declaren ilegales. Vamos a actuar e pedirlle a AICA que, dado que non teñen o consentimento dos gandeiros porque non foron negociados con eles, dado que contemplan baixadas astronómicas nun momento en que hai un incremento de costes, non cumplen a lei de cadena, polo tanto se declaren ilegales de xeito inmediato. Plantearemoslle tamén á Comisión Nacional de Mercado e de Competencia que a entrada foránea de leite a precios de 10-12 céntimos, moi por debaixo dos 48 que lle pagan aos gandeiros franceses, é unha práctica ilegal e que, polo tanto, se actúe penalmente contra as industrias que o están facendo e, polo tanto, pedirlle tamén á Xunta de Galicia e á propia AICA que interveñan nestas industrias para determinar cantas cisternas, que volumen e a que precio, porque son as que están distorsionando o conxunto do mercado, a maiores de estar creando un fraude administrativo cara ao consumidor ao non poder identificar o orixen da leite que vai dentro do cartón. Por lo tanto, creemos que, independentemente de que o día 1 de abril estén firmados contratos por medo a ter que tirar o leite, estes contratos teñen que ser declarados antes de que termine o mes e, por lo tanto, non sean liquidados ao precio que plantean. Non ten sentido as baixadas que se propoñen en Galicia, non ten sentido un ataque desta naturaleza a un sector clave na estrutura de produción e na economía das comarcas galegas.